Ben, compre dicir, e creo que tamén é de xustiza e de lei, mencionar expresamente que é a quinta vez que presentamos esta moción. Fixémolo como moción ordinaria, fixémolo como moción extraordinaria, fixémolo antes da confirmación ou da conformación da orde do día da Comisión de Asuntos do Pleno, fixémolo despois, fixémolo para plenos onde había máis mocións e fixémolo para plenos nos que era prácticamente a única moción, e nin de unha maneira, nin da outra, nin da seguinte. Este equipo de goberno é evidente que non ve a lingua galega como un asunto ordinario, pero tampouco como extraordinario, non o ve como urxente, non o ve de ninguna maneira en absoluto. Parece que é un orgullo non tratar absolutamente nada da lingua neste pleno, aínda que a Lei de Normalización Lingüística do 83 súa, aínda que a Lei da Administración Pública Local de Galicia súa, obriguen a Administración Local, obriguen, e é unha palabra importante, a promocionar a lingua galega. Tampouco lles parece moi útil, ou non lles debe parecer moi útil o Plan Xeral de Normalización Lingüística do ano 2004, aprobado por unanimidade polo Parlamento da Galiza, algo a poñer en valor. Son vostedes non só un partido que ignora por completo a lingua galega, senón tamén un partido sin palabra, en absoluto. Iso é sumamente grave en política, non poder fiarse do que a contraparte ten a dicir, insisto, vulneran polo menos dúas normas e o Plan Xeral de Normalización Lingüística. Indo a cuestión que xustifica a urxencia desta medida, os motivos da urxencia son fundamentalmente os mesmos que nos levaron a defender a urxencia en plenos pasados, sumado algún máis. Recunco nos xa coñecidos. Sobre a situación da lingua galega no conxunto do país non é nada que diga o BNG, voulles a citar as fontes por se as queren atopar. Detectamos ou detéctase unha caída en picado con esos términos, caída en picado no ensino público, como se demostra na avaliación da competencia bilingüe nos idiomas castelán e galego, realizada polo Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega, unha mingua de máis do 17% no uso do galego no ámbito laboral, o estudio do doutor Miguel Guisantes, e ademais, con datos deste mesmo ano do Instituto Galego de Estatística, o galego é, por primeira vez en toda a historia, un grandísimo éxito da administración do Partido Popular aquí na Galiza. Parabéns para ese plan de destrucción da lingua galega que está funcionando. O galego é, por primeira vez na nosa historia, a lingua menos empregada pola cidadanía na Galiza. Na franxa de 5 a 14 anos, prácticamente o 33% da nosa rapazada di non entender sequera a lingua galega. Nas persoas menores de 17 anos, menos dun 5% das persoas desa franxa na adolescencia fala en galego cos seus compañeros e compañeiras. Crece prácticamente o dobre. Crece. Estou defendendo a urxencia da moción, señor alcalde. Se me deixa rematar. Crece prácticamente o dobre a porcentaxe de persoas que non fala nada ou fala moi pouco galego nos municipios de menos de 10.000 habitantes como este. A finais de novembro do ano 2024, a Real Academia Galega chama a unha intervención urxente. Quería urxencia, vela aquí a ten, en materia de protección da lingua galega. A Real Academia Galega non é sospeitosa de nada, nin é, desde logo, afín ao meu partido. Chama a esa actuación urxente. No propio mes de decembro, no día 11, publica o estudio O galego nas TIC, nas Tecnoloxías da Información e da Comunicación, edición 2023, do Observatorio da Sociedade de Información da Axencia de Modernización Tecnolóxica da Galiza, a súa, dependente da Xunta de Galicia, que entre as súas conclusións define a situación do galego nas tecnoloxías como anecdótica ou residual. O día despois de nós registrar esta moción, un informe feito público pola Real Academia Galega fala, e cito textualmente, dun declive cada vez máis pronunciado do galego que se está chegando perigosamente a un limiar de colapso. É dicir, esta situación é urxente, é obxectivamente urxente. Que motivo ten, senón, en todo caso, que motivo ten este goberno para non aprobar nin siquiera a urxencia desta moción, que non sexa porque o señor alcalde hoxe non lle dá a gana? Que motivo hai, nin siquiera para permitir que falemos dos termos desta moción máis calá que o puro capricho infantil e radical do seu propio ego, señor alcalde? As medidas que propoñemos e que vostedes se nega siquiera a que podamos expoñer ao público non son só gratuitas, que o son a inmensa maioría delas, son realizadas por concellos do propio Partido Popular e son realizadas por concellos con os mesmos habitantes que este concello ou con menos. Non é unha cuestión de recursos. Son medidas que atraerían iniciativas ao Concello de Outeiro de Rei, que atraerían medios, que atraerían subvencións, que darían visibilidade ao noso concello. É dicir, señor alcalde, hai motivos de urxencia, hai motivos obxectivamente vos para a cidadanía para debatir esta moción e aprobar eventualmente. Cal é o motivo de que ni siquiera se poida defender esta moción? Falaba vostede agora, a resposta
do agradecemento da compañera do PSDG de que as medidas que son razonáveis e que son para toda a ciudadanía neste Concello se aproben. Bueno, pois mova a ficha, señor alcalde, que vai a facer hoxe? Vai a permitir que falemos da moción ou, como sempre, vai a negarse o evidente? A ver se opera o que vostede mencionaba, isto do espírito navideño, polo menos podemos falar do contido da moción. Nada máis, moitas grazas.